Buenos días a todos. Gracias a Javier Bove, a María Sabas por invitarnos, toda a organización en sí, e gracias a vos tamén por esa paciencia. Eu vou a ser breve porque vou intentar explicarlo o máis rápido posible. Decir tamén que invitar aos políticos ten un riesgo. Eu teño que decirlo, que me perdone a mesa, porque voume con ganas de falar do aforro enerxético, do lixo, do saneamento e do abastecemento, non do que vou a falar vos agora. Bueno, deixareino para outra ocasión se me invitan e o teñen a ver. Contarvos un pouco o servicio, o vou desglosar en dúas partes. A parte satisfactoria e a parte que é un pouco máis complicada. O servicio empezou no ano 94. Quizás se deron moitos factores, nós fomos moi distantes da capitalidade do centro de salud. Empezou no ano 94, era alcalde Rosendo, profesional de medicina, e quizás deronse varios factores. Unha necesidade que temos povos que están a 12, 14 kilómetros da capitalidade. Ya outra que dado que o alcalde nese momento era profesional de medicina e chegaba cada día, pois, o Manoliño de Fosar do Monte, a Rosiña de Corbillón, dicindo que como vou facer para vir a analítica antes das 10 da mañá do martes, que non teño que me traiga, como un neto non está, como un fillo está traballando, e todas estas cousas, pois aí iniciamos un plan que foi cos 5 taxis que había naquele momento no Concello, pois facer unha recollida en todas as parroquias, unha hora que se empezaba ás 8 da mañá, intentando chegar con todos os veciños antes das 10 ao centro de saúde para que puderan facer os seus síntomas, o control de diabetes e as súas analíticas, e despois un servicio de recollida e entrega ás 12 da mañá. Estuvemos desde o ano 94 hasta o 2006, pero iso supuña que con 5 taxis non abarcábamos todo, nin ben. Despois dirévolo o tema económico, pero supuñanos unha cifra que nos empezaba a ser asumible. O cual, no 2006, volvemos a dar outros factores. Resulta de que jubilábanse 2 ou 3 taxistas, quedábamos moi mal cobertos, taxistas que non estaban na zona, non lles interesaba, empezamos o plan con unha empresa de transporte, con 2 empresas, e se lle fixa concesión a esa que tiña concesión das carreteras, que isto tamén influye, se lle ofertaba as 2 que tiñan, e se lle fixo a que non o facía máis económico. E a partir de aí, o Concello emite mes a mes unhos tickets á empresa, numerados, que controla o Concello, donde se lle cobra a cada usuario un máximo de 2 euros por viaxe. O cual, a empresa, na cifra que nos pasa nos trimestral, nos fai o desconto dependendo dos usuarios, que é moi pouco. Digo isto cos alcaldes que este pensando que sale barato, pois non é barato. Que pasaba con isto? Isto é verdad que reúne as 3 condicións das que hoxe falamos aquí. Reúne a condición social, reúne a condición económica e tamén medioambiental, porque si é verdad que no ano 2012 moveronse 4.600 personas con este servicio. Si baixou no 2013 porque o índice de mortalidade avanza a pasos gigantescos. E realmente este servicio pois non o poden utilizar as persoas que van a utilizar o servicio que vai a presentar a miña compañera do barco, porque non poden ir en bicicleta, que sería outra opción, pero estamos falando de persoas que teñen a súa edad. Algúns contan xa pos 75, 80 anos, non conducen, nin teñen a nadie na casa. Servicios a nivel social, pois sí, porque de paso que van ao centro de salud, eu creo que hoxe calquer periodista, creo que algún andou por a zona ayer, lle fai unha encuesta a algún usuario, está encantado, porque vai ao centro de salud, aproveitase primeiro de mes para cobrar, vai controlar algo que ten que mirar no Concello ou reclamar, que lle apagou aquela luz ou que hai un bache no camiño ou que, etcétera, estas cousas que todos os alcaldes conocedes, ou vai a tienda e dillo o chofer que como se ten confianza de moitos anos, que lle recolle a bolsa no supermercado, que así que non se move de aquí para ali, bueno, todas estas cousas que é verdad que
desde que Rosenda iniciou este proxecto, o cual yo quero dar as gracias, iso era concelleira naquele entonces, pasaron 2 alcaldes máis e a nadie se lle pasou por a cabeza suprimir este servicio. A xente creo que está encantada e a verdade é que é un bo servicio. Qual é a parte non tan satisfactoria? Que o Concello por ele supón alrededor de 15.000, dependendo dos usuarios que suban, 15.000 ou 16.000 euros anuales. É unha cifra que ahora mismo pois non é fácil. Que se non hubiéramos empezado no ano 94, pois iso mellor daríamos 20.000 voltas ao servicio. Antes do funcionamento, non nos vamos a negar. Suprimilo é moi difícil, porque seguro que se lle pregunta a algún usuario, pois prefiere que lle apagues o punto de luz por donde non ten que entrar a porta da casa, ou que lle saques algún outra cousiña, ou que teña que esperar un pouquinho a que lle desbroces o camiño porque non dá pasado, pero non que lle saques este servicio porque, en realidad, aunque nós o facemos por todo o Concello, intentamos entrar a todas as parroquias e a todos os núcleos, e teño que agradecer aos chóferes a profesionalidade, porque non só os leva ao pueblo ni a parroquia, senón que a veces cando a persona ten un impedimento, unha perna ou un brazo, pois incluso os vais á porta da casa e lle agradecer. Pero, dito isto, pois ahora mismo, pois, eu penso nos orientamentos son os limítrofes que con os que máis confianza teño, pode ser Escarpella, Bola, Nariz, Celanova. Pensar neste servicio ahora mismo, non sei, sí que tendremos que ir a esa cultura que estamos buscando para agua, para electricidade, para o saneamento. Temos que ir a esa cultura de mirar si xuntos podemos máis, que sempre se pode máis. E agora estaba escoitando o tema da, non me quero estender porque non é a miña parcela neste momento, estaba escoitando o tema do forno enerxético e non sei por que temos que pagar esa bestialidade por unha lámpara cando realmente se a compramos 20 concellos, digo unha cifra xa non moi exagerada, pois deberían ser reducir o coste. En realidad, as lámparas LED moi ben, o baixo consumo moi ben, pero ahora mismo facer inversión nese tipo de lámparas, é verdad que a larga se vai a forrar moitísimo, pero ahora mismo que estamos tan mal de cartos e as inversións que hai que facer son dimensionales, co cual traslado isto ao tema do transporte de personas que, ao mellor, non sei, buscando outras liñas, como se poden buscar liñas para mellorar o tema de abastecementos, de saneamento, de aforro, non nos queda máis remedio que a liña de concienciarnos e asociarnos, creo eu. E, bueno, non sei se todos, algún de vos se conocía este servicio, eu vine encantada a contárvolo, dicirvos que de momento por non se nos ocurre suprimir, porque, bueno, seguro que os ciudadanos nos pedirían suprimir cualquier outra cousa que non se iso. Pero que tamén é verdade que neste momento nos está costando mantenerlo, porque quizás un pouco teño que darle razón a Javier Bove cando dice que os servicios todos temos que ter conciencia de que os hai que pagar. A veces os políticos nos deixamos levar pola melancolía de moitos anos, eu levo dos 92 e era moi xoveciño, o tempo vio todo como unha fantasía, unha maravilla, a realidade é outra, que claro, tampouco se pode, nos empezamos aí no 2006 con 2 euros non se podía estar neste momento con 2 euros, pero eso é algo que temos que ir millorando. Bueno, moitas gracias a todos, espero que vos gustara esta idea. Sin máis, teño que cortar porque me están dicindo que me estou pasando. Moitas gracias a todos.